Imos visitar a horta de Nusca como facemos todos os xoves, sen faltar ningún. Bueno, si faltou a semana pasada, pero era do máis justificado porque quedou tumbadísima Nusca con esa gripe que lle afectou. Un catarro, era catarro. Sí, foi catarro, sí, un catarro destes duros. Tumboume, sí, foi bestia. Destes ruins catarros. Ademais, sí, o día, o miércoles e o jueves foron terribles. Tuve como un trapo tirada ali na cama. De feito, a xente xa estaba dicendo, pero que pasou con Nusca e que acabou a sección. Ai, Dios. Tivemos moita chamada e moito WhatsApp dicindo, pero que pasa, cambiou de hora, Nusca, non. Foi causa de forza maior, pero xa está aquí con nos... Bueno, xa estou aquí a tope, a ver, prometo sin prometer moi profundamente, apurar para ter as consultas ao día. Porque iso sí que non parou, Sí. Seguimos recibindo día tras día consultas para ti. Maravilloso. Algo que valoramos moitísimo. Iago, damos o número, por aquilo de que a xente teña en conta que temos preguntiñas, as que imos lle dar resposta hoxe, pero hai máis días que romarías, por tanto... Sí, claro. Si temos ese número habilitado, os, digamos, 7 días das semanas 24 horas, se non vos respondemos, que a mensaxe chega sempre. Sí. O 627-751-962. Arrancamos logo? Veña, que temos por aí? Veña, Comezamos con Manuel de Vigo, que nos di que ten un cacho de navizas e un cacho de navicol e naceron os caracoliños pequenos e instalaronse nelas. E a pregunta é, que lle podo botar porque están todas as plantas picadas? Cruñadas, claro, porque cando empezan a nacer os caracoles nacen a cientos, porque, claro, un caracol pode poñer ben unha posta de 80 ovos ou 90 ou... todos xuntiños. Claro, cando nacen, suben todos a comer arriba as revixiñas recién noviñas. Bueno, eu vou a recomendar un molusquicida, o sea, un molusquicida... Que palabra máis fermosa, non? Molusquicida. Dentro de que é unha asesina? Sí. En serie? Bueno, pero, a ver, é moi cuidadoso co medio ambiente, porque será fosfato férrico. O que fai isto é que cando os caracoles o comen, deixan de producir mocos, simplemente retíranse, ti non vas a ver por ali unha masacre, nin, sabes? É como moi limpo. E cando se integra no sistema, no noso ecosistema, na nosa terra, non daña nin as miñocas, nin aos outros seres, nin aos microorganismos. Sempre cando sexa autorizado ecológico, que non todos os fosfatos férricos son iguales, pero se está autorizado en agricultura ecológica, eficiente, vai a ser igual. E o que fai é degradarse, ca humedad pouco a pouco, e degradase a ferro e a fósforo, que son nutrientes que necesitan as plantas. O sea que é o que máis lle recomenda máis nun tallo de ravisas, porque son máis difíciles como de encontrar, como están tan mestiñas, tan xuntiñas, collelos á man é complicado. Pero bueno, sempre que ves a un que o colla ca man, porque deixalo aí non ten sentido, non? Entón, de vez en cando dar unha voltiña e retirar a man os que poidamos é o millor. E despois acordádevos, fosfato férrico apto para a agricultura ecológica. Se está con eso... Sí, eso é maravilloso, sí. Seguinte mensaxe, dende Castela-A Mancha. Ollo, que seguimos atravesando fronteiras. Cada día máis universal. A ver, contame. Pois non sei se máis ve unha consulta ou é simplemente para que aprecies o fermoso deste brócoli, pero entendo que a súa consulta é esta que che vou dicir, porque dinos, mando foto do brócoli que quedou pequeno con follas grandes e tronco fermoso, entón coido que será para saber por que lle quedou con follas grandes e pequeno. Entendo, porque, claro, o brécol vese bonitísimo, grande, pero en follas. Pero nós o que queremos do brécol é a flor. Queremos que bote a flor. Este non chegou a botar a flor. Non hubo unha boa cuajación da flor. Ten un tronco fermosísimo, as follas fermosísimas e quedoulle grande. En Castela-La Mancha, cuidado. Pode ser por varios motivos, porque nós o que queremos ir dicindo que é a flor, non? En este caso, pois foi un fracaso. Se non ten jaliñas para que andarlle a verdura, foi como un fracaso na horta, non? Pero, bueno, poden ser varios motivos. Mira, se o ten ahora grande, bueno, esta pregunta xa ten uns días, así que se a tiña así de grande en diciembre ou en xaneiro, é porque o plantou en agosto ou setiembre. En Castilla-La Mancha, moito calor. Ao mellor sufreu estrés por sequía, ou sea, un estrés hídrico por falta de agua, por un golpe de calor, ou tamén pudo haber sido porque escolleu mal a especie.
hai clases de brécol que soportan mellor o calor e hai tipos de brécol que só se dan ben aquí en Galicia ca humedade e co frío no inverno, que só os plantamos no inverno. E pode ser que esta persona collera unha planta desas, porque unha planta que se dá ben no frío, con chuvia e no inverno, se a plantas en Castilla-La Mancha en setiembre, colle demasiado calor. Entón a planta non vai a desarrollar ben o que queremos que desarrolle. Entón, eu, pois, nada, para a próxima recomendolle que os plante máis no inverno, que non pode telo tan grande xa en diciembre nin en enero, que espere un pouquiño máis, e que busque unha clase de brécol que sea para inverno, para plantar no inverno, no verán, perdón. No verán, para que lle soporte mellor as temperaturas cálidas que hai aí. A parte deso, as brasicáceas, o sea, as crucíferas, as que son da familia da planta esta, que é o brécol, que son os repolos e tal, danse ben en chans ácidos, con un pH un pouquiño baixo, que é o que temos aquí en Galicia, non? Pero en Castilla-La Mancha é unha terra calcaria, é un pouquiño co pH máis alto, e ao mellor tampouco non é unha terra especial, ou a adapta, e lle baixo o pH, acidificando un pouquiño, ou mesmo con corteza de pino, ou así, que lle poda añadir ao compost, á súa terra, ou senón, claro, a ver, non é unha terra xeitada para as brasicáceas. Pois xa nos contarás, amiga, amigo de Castela-A Mancha, como foi con estes consellos de Nuska, e seguimos. Por aquí, dinos Jesús, que no mes de decembro, claro, esta consulta quedábanos aí pendente, arriscouse a trasplantar un tamarillo que lle estaba estorbando onde estaba e cree que o lapidou, sacouno coas súas raíces intactas e fixolle un bo buraco no novo sitio. O día seguinte levouse o disgusto ao ver que estaba a planta toda mustia e coas follas todas caídas e rebrandecidas. Cree que sufreu un shock de trasplante. Colleu a tesoira de podar e cortoulle o tallo principal, un bo anaco, a parte do rego diario, claro. Agora, de feo que está o tamarillo, non lle ve forma de que o poida salvar. E a consulta é que lle podes aconsellar ao respecto, que, por certo, axúntanos a fotiño. As fotos, mira, absolutamente o único que lle recomendo é paciencia. Estou segurísima, pero segurísima, casi ao 100%, de que lle vai a ir ben. O que pasa que é unha planta que sufreu co trasplante, pero tendo unha pequena raíz, a ver, o tamarillo é unha planta que ten unhas follas ás veces enormes, pero como a de repolos, grandísimas. E claro, a mellor as raíces sufriron cando o arrincou, e ao trasplantalo, pois sí que sufreu, vanlle a caerse as follas, fixo ben cortarlle a copa, porque ademais agora o que vai a facer é botar brotes para facer como ramas laterales e iso vai a ir genial, porque o tamarillo queremos que medre non tanto como en forma de copa, senón aberto en copa precisamente e que teña como forma de umbela, de sombrilla, de paraguas. Internacional de repente. A ver, umbela gallego, que é un paraguas e un umbela. Sabes que estaba pensando na palabra en inglés que é umbrella? Pois mira, claro, pues tamén en italiano, vale, porque vendo en latín, pois eso, en gallego e en portugués é umbela. Umbela é paraguas. Pois mira, Enuska, así se non lo podes contar nun titular, algo breve. Entón, todas as plantas que trasplantemos, todas van volver a renacer? Ou non todas, depende da planta que sexa e na época que o fajas. Porque ti cando si trasplantas esta planta, si fora trasplantada, por exemplo, en agosto ou así, cando está aínda madurando os frutos e está con toda a súa forza centrada nos frutos ou nas flores, o máis seguro que morra. Pero como se entrou en parada vegetativa, é o mellor momento para o trasplante. Temos máis consultas por aquí, dinos. Teño un familiar que ten un emparrado de 3 plantas de kiwis amarelos desde hai uns anos. Supostamente mercaron un macho e 2 femias, pero todos os anos lle sae unha boa polinización, pero con kiwis moi pequenos que non conseguen medrar e quedan raquíticos. Coméntanme que xa dubidan que se lles deron un macho e 2 femias. Aquí pode ser debido iso. Dinos tamén que fertilizan varias veces os kiwis no ano. Vale.
varias cousas, porque o sea, a consulta era xa para un programa iso que inteiro. hai Esas preguntas racimo, que pregunta con pregunta... Pregunta así, bueno, vamos a ir quitando chavos, espera, porque si Don non Chavo me non van tiño a... máis para contextualizar? É que se... Ou non? Veña, va. Digo, pues, A ver. que nos di, podense ver ata grandes na foto, pero dou fe que son canicas. E dinos tamén que viven a 20 km da costa no concello da Baña. Vale, perfecto. Pero, mira, dixo que había doufe que hai boa polinización porque hai moito fruto. Mira, precisamente hai mala polinización, porque hai moito fruto pero é pequeno. O sea, o cuajado das flores, ás veces, se poliniza ben, depende do tamaño da fruta de como vai a ser. Isto pasa, por exemplo, cos tomates e cos kibis. Se hai unha boa polinización, canto mellor sea a polinización, máis sementes hai viables. Cantas máis sementes viables, polinizadas, haxen dentro dun fruto, máis grande vai a ser ese fruto. Entendes? Entón, no kiwi, como está cargadiño de sementes, se a fecundación é mala, vai haber poucas sementes e o fruto queda pequeno, porque o fruto non se forma para que nos o deleitemos, que o comamos. O sea, o fruto formase para alimentar a semente. Se só hai dentro dun kiwi 20 sementes, pois o kiwi, con ter un tamaño de canica, chégalle. Quero dicir, mala polinización. A outra consulta que tiña era se dudaba que se xa lle venderan un macho ou unha femia. Que non o dude, porque senón non habería polinización. Nin pouco nin moito, non habería ninguna. E agora é verdad que hai híbridos xa feitos que xa non necesita que compres macho ou femia, tal. Ai, non? Non, agora xa hai híbridos que xa teñen as dúas partes. Sí, pero bueno, o normal é facer isto, non? 2 femias un macho ou 3 femias un macho. Que non lle quepa duda de que sí, que un deles é macho. Que o fertilizan varias veces no ano. Ao mellor hasta é contraproducente, porque, como dixo moitas veces conto, cando un fruto, un arbusto ou un árbol está cuajando flores e cuajando frutos, en ese momento hai que ter cuidado ca fertilización. Non se lle pode botar a la ligera calquera, e menos eses 15-15 preparados, que xa veñen, porque pensamos que o facemos ben, pero os 15-15 preparados o que teñen é unha carga de nitrógeno que o árbol non precisa. Necesita fósforo, potasio e calcio para cuajar os frutos ben. Eso todos os frutos do mundo, Entón, un exceso de nitrógeno fora de tempo, o que vai a causar é que o fruto non sexa bo. Así que cuidado cando fertilicen, pois eso, en maio ou así, que é cando empezan cas floriñas, junio, julio, dependendo da variedade. Que máis me preguntaban? Nada máis. Pois nada máis. Eso, que cuidado co exceso de nitrógeno, o que necesita máis potasio, botarlle humus, por exemplo, cando está cas flores, humus de lombriz que lle vai a axudar un montón. E outra cousa, que teña cuidado de non botar ao mellor insecticidas, porque ao mellor tamén a polinización pode ser porque está nun sitio que varía moito vento, que boten insecticidas e non hai insectos, entón os insectos son os que axudan tamén na polinización, que deixe de usar insecticidas polo menos mentre está en flor. Non sei que máis consellos date, que o pode ben, o sea, a rama que dá este ano froito non volve a dar, hai que quitar, esa queda inservible, entón hai nos que podar, tanto macho como a femia, hai nos que cuidar os tres en este caso. Hai nos que podar cada ano. É que isto, sabes que nos leva a pensar, que nos imos ao supermercado, compramos o kiwi, pero canto traballo hai detrás e canta especificidade, non? De cada planta, sí, é verdad. Pois pásalle unha cousa parecida ás parras das viñas. A viña haina que podar todos os anos, as cepas vellas con dedero, é saber, claro. Se deixas unha vella non che vai a dar froito porque xa o dou. O sea, hai que deixar as doedas deste ano novas para que frutifiquen. Non esquezades mandar fotos, que eso axuda moitísimo, sobre todo a Nusca a dar ese remedio, ese consello que precisades. Por lo tanto, sempre que sexa posible, fotografía o canto. Continuamos, Iago. Fotografía que, por certo, mandou Carmen, que nos di moi boa tarde, son de Carballo, e que eu compreinos na feira de Carballo un señor que só ven a feira os xoves, refírese a uns sallos. Vale, Nusca entendeu. Sí, entendino perfectamente. Moitísimas gracias, Carmen, porque mira, este tipo de allo é un tipo de allo enorme, grandísimo, que se chama allo elefante. En Italia conócese como o allo dos enamorados, porque é un allo que é un pouquiño máis suave que o allo rojo, digamos que non deixa ese sabor a allo na boca. E nas mans tampouco? Nin nas mans, non. Sí, pero bueno, a ver, cando é recién tierno, cuidado, é bravo como outros. O que pasa é que perde rápido a alicina
non é tan fuerte como o outro. É moi difícil de conseguir, eu teño porque está na miña casa desde toda a vida, o sea, a mesma semente, teño a mesma semente que jardo ano tras ano tras ano, son os fillos heredeiros de la tierra, vamos. Non lles podo dar á xente así como así, porque é un tipo de cultivo que non botas unha hectárea, botos que me fagan falta solo. Entón a xente pregúntame moito onde compralos. Así que o que nos achega Carmen, que ela é de Carballo, que os comprou na feira en Carballo, a un señor que ven ás feiras os xoves, os que seades da redor de Carballo, que sepades que en Carballo hai un señor que leva os elefantes para vender. Ata servicio público esta sección. A outra semana os grupos de Facebook dos nódulos de que sí, pero é que, a ver, se a intención desta sección é axudarlle á xente, non? Sí, pois dá igual que se parece un consello maravilloso, porque me preguntan polo allo elefante miles de personas. Eu animo aos viveiros de toda Galicia a que se fajan con este tipo de semente que hai demanda. Eu me encargarei de que os vendan todos cantos teñan, o sea, porque me preguntan moito por el. Allo elefante, aí o tedes, os xoves na feira en Carballo, non sei se cada 15 días ou era cada semana, non especificou. Pois Carmen, hai que estar atentos, os xoves. O señor dos allos. Veña. Por aquí, outra consulta. Celi Estremadoro, que creo que había tempo que non tiñamos unha consulta súa, máis que unha consulta, creo que unha mensaxe de agradecemento, creo que de vez en cando tamén sí. Dinos, non todos os días son perfectos, hai veces que non estás no mellor momento, que non estás ben física ou mentalmente, pero a horta sempre está aí, toca a terra, arrincas unhas ervas, cheiras unhas flores, e para min xa é unha liberación. Ela sempre che dá algo sen perder nada, e sempre coa Radio Galega posta, claro. Escoitándonos, claro. Sí. Pois como a comprendo e como segundo todas esas palabras, porque a min tamén me pasa unha cousa parecida. De feito, ten unha explicación biológica, estar en contacto ca naturaleza, ca terra, cas plantas, aínda que sea traballando un montón, a horta libérache do estrés, olvídaste de todo nese momento, centraste no que estás facendo, é como unha especie de terapia zen que axuda moitísimo. E a parte, bueno, que nos dá eso, sin pedir casi nada a cambio, danos de comer. Que gusto. E o brazo que faz co sacho, non? Tamén! Todos son vantaxes. Todos son ventaxes. Outra consultiña, vivo na Pobra do Caramiñal e teño un xardín a céspede e plantei froiteiras, unha maceira e unha laranxeira e teñen máis de 10 anos. O ano pasado plantei tamén unha pereira, unha maceira de sangue de touro e unha unha ciroleira e unha mandarineira, perdón que me trabuquei aquí. Vale. Quería saber o mantemento que lle teño que facer en inverno, xa que no viveiro dinme que lle dé aceite de inverno e algún veciño dime de darlle sulfato en decembro e xaneiro. Ti que opinas, Nusca? Pois que non, neste caso non o engañaron para nada, pero mira, o que lle din o aceite é un aceite de parafina, é un aceite refinado que vai moi ben para matar insectos dormintes do inverno, por eso se bota no inverno, ademais no verano se pode botar porque a parafina queima as follas, entón botase máis ben en árboles que están agora dormindo, tiña maceiras, eses que non teñen folla son os de botarlle a parafina si tuvo problemas de insectos como cochinilla algodonosa, moito pulgón ou, bueno, que queden agora dormindo no inverno. E o de botarlle sulfato, como lle din os veciños no inverno, tamén está no acertado, porque o sulfato de cobre, si pode ser o caldo bordolés, mellor, porque o que está axeitado para a agricultura ecológica é o mismo, porque é cobre con cal apagada, o sea, será o mismo. E isto vai nos a axudar moito, e dixeronlle ben tamén, porque botas en noviembre e a segunda dosis máis ou menos en febreiro, antes de que xemen os árboles, e o que fai é evitar a sarna e a lepra. A sarna vai a ser a das masanseiras, ou da pereira, que tamén me dixo que tiña, e a lepra é a que lle vai a coller o melocotonero un ano ou outro, así que non lle viría mal que agora en febreiro, un día que non sea moi chuvioso, que espere, que lle bote unha mansiña de sulfato de cobre, non, caldo bordolés. Oes, Nusca, non terás algún remedio, algún consello para que maduren os kibis? Que levo
como mes e medio mercando kibis e están verdes, Sí. a máis non poder. Pero mira, teño, o kiwi é unha fruta climatérica e iso depende de unha hormona que desprenden para como que siguen respirando despois de sacalos da planta, non? Que hai outras que non o fan. Entonces, se o mezclamos con algunhas frutas que teñen como a respiración máis acelerada, vas a conseguir que madure máis rápido. A fruta que máis acelerada ten a respiración, digamos, da climateria para madurar é a masán. Mesturar mazás e kibis. Masáns e kibis. Moi ben. E, se tes moita máis presa, se o podes meter en unha bolsiña de papel, masáns e kibis todos xuntos, esas auxinas, esa hormona para madurar, concéntrase máis. E maduranche enseguida, en 3 días. Vou probalo mañá mesmo. Pero aí Mañá vamos. mesmo xa, E se non de no cabeza. frutero xa, con masáns e tal, que lle axuda moitísimo a madurar antes. Nusca, moitísimas grazas. Moitísimas A gracias semana a que ven vos. agardamos por ti. Aquí igualmente estarei. Ata a semana. Hasta a semana.